Formo parte da candidatura do Bloque Nacionalista Galego polo meu compromiso con Galiza, o meu país. Ademais, creo que as circunstancias do momento no que o pobo está desposeído de absolutamente todo o poder de decisión, esta decisión tómana unhas élites financeiras, creo que en bloque podemos devolverlle o poder ao pobo. Vou nesta lista do Bloque Nacionalista Galego para estas eleccións porque defende os traballadores e é o único que pode sacar a Galiza para adiante. Eu vou na candidatura do BNG porque me sinto partícipe deste pobo, síntome partícipe desta nación galega, do seu idioma, da súa cultura, e sei perfectamente que somos nós quen ten que defendela. E neste momento só o BNG está defendendo claramente a lingua e a cultura deste país. Formo parte da candidatura do Bloque Nacionalista Galego pola provincia de Lugo porque esta forza política aposta decididamente polo sector primario como motor do noso medio rural. Estou na candidatura do Bloque Nacionalista Galego porque creo nun lema fundamental do BNG, vivir e traballar na terra. E eu quero que os lucenses poidan vivir e traballar en Lugo. No BNG queremos crear emprego, producir, para que ninguén teña que emigrar. Ese é o noso obxectivo fundamental nestes momentos. Por iso, a candidatura do BNG é a alternativa real. Formo parte da candidatura do BNG pola provincia de Lugo porque os galegos temos que ser quen de gobernar a nosa casa. Non podemos permitir que xente de fora de Galiza siga gobernando os nosos sectores productivos, aqueles que son o pilar fundamental da nosa economía e tomando decisións lesivas como se están tomando para a nosa agricultura, a nosa gandería, os nosos autónomos e os nosos empresarios. Temos que ser quen de sernos os que tomemos as decisións de poñerlle cara e frente ao goberno de Madrid e de presentar as nosas propias propostas tamén en Bruxelas. Eu estou na candidatura do BNG porque o BNG é a única forza política que defende os sectores produtivos básicos do noso país, principalmente a pesca e, sobre todo, garantir a continuidade da Alcoa na costa da Mariña. En bloque podemos. Eu estou no BNG para poñer o meu esforzo en garantir o futuro dos nosos mozos e mozas deste país. Eu estou na candidatura do Bloque Nacionalista Galego por xustiza histórica e porque son galego, e tamén porque en bloque podemos. Estamos en crisis e estamos a vivir unha situación difícil, pero hai que apostar polo nacionalismo porque non sabemos defender cales son os sectores productivos deste país. Vou na candidatura do Bloque Nacionalista Galego porque defendemos uns servicios públicos universais, gratuítos e de calidade. Eu vou na candidatura do BNG porque é a única que garante unha defensa integral da sanidade pública. Eu vou na candidatura do Bloque Nacionalista Galego porque é a única forza que defende un ensino público de calidade, a única forza capaz de garantir que os nenos e nenas do rural teñan as mesmas posibilidades educativas que os rapaces das vilas e cidades. A xente nova non se vai quedar resignada e sabe que en política non todos somos iguais. O 21 de outubro imos transformar o descontento social maioritario en enerxía positiva para transformar este país. Vou na candidatura do Bloque Nacionalista Galego porque defendeu e defende abertamente os dereitos laborais e sociais da clase traballadora do noso país. Ir na candidatura do BNG supón defender o desenvolvemento do noso territorio, o desenvolvemento da comarca da Mariña e da provincia de Lugo, evidentemente sempre un desenvolvemento sustentável e, dende logo, non permitindo que se cometan aberracións como o urbanismo desenfrenado que se veu dando nos últimos anos da Mariña de Lugo. Eu vou nesta candidatura porque sei que o BNG vai a ser a forza capaz de parar os recortes, o desmantelamento, a privatización que está a someter o Partido Popular ao noso país. Por eso, porque sei que podemos, que somos capaces e que temos alternativa, formo parte desta candidatura. Lugo precisa unha forza propia no Parlamento galego para que esteña considerado a forza do Bloque Nacionalista Galego. Dende a montaña lucense a Mariña van a contar os lugueses e as luguesas co Bloque Nacionalista Galego para poñer a producir a este país. Lugo e Galiza necesita un cambio real
Temos que loitar contra o despoboamento do campo, temos que loitar por desenvolver as capacidades productivas do país, desenvolver a industrialización na provincia de Lugo, temos que facer posible o cambio real que Galiza necesita. En Lugo, traballando coa sociedade en bloque, faremos posible este cambio.